Benvidos a Historia ten voz, o programa onde viaxamos no tempo para conversar con personaxes que cambiaron o rumbo da historia. Hoxe, a nosa máquina do tempo está lista para levarnos a principios do século XVII. Imos coñecer a un home que foi soldado, prisioneiro, recadador de impostos, funcionario, veciño ruidoso segundo as malas linguas e, de paso, o autor de O enxeñoso fidalgo Don Quixote da Mancha. Hoxe coñeceremos a Miguel de Cervantes, o escritor que converteu os seus problemas en aventuras e acabou creando unha das obras literarias máis importantes da historia. Axusto a máquina do tempo ao ano 1605 e imos alá. 3, 2, 1... ¡Despegamos! Século de ouro, alá vamos! Cheguei! Estamos en Valladolid, ano 1605. Pero non estamos na rúa. Aparecemos directamente dentro dunha habitación. Cheira a cera de vela derretida, a pó e a moita tinta. Xunto á xanela hai un home sentado fronte a unha mesa que parece un campo de batalla de papéis. Ten unha fronte ampla, nariz aquilina e un bigote moi elegante. Escribe a unha velocidade endiablada. Vou achegarme. Quen anda aí? Son outra vez os cobradores? Díxenvos que vos pagaría cando se vendesen máis libros. Non, tranquilo, don Miguel. Non veño a cobrar nada. Son un viaxeiro. Veño de moi lonxe. Só quería coñecer ao autor do que todo o mundo fala. Todo o mundo fala de min, verdade? Veredes, publiquei un libro, O enxeñoso fidalgo Don Quixote da Mancha. Imprimiuse en Madrid, pero corre de man en man. A xente ri, coméntao, mesmo vin a persoas lendo nas tabernas. É abrumador. Normal. É que vaya libro tan bo escribiu vostede. Mais adiante preguntareilles sobre o Quixote. Pero vayamos por partes. Como foi a infancia do escritor que cambiou o curso da literatura? Non sei se entendo a que vos referides cando dicides que cambiei o curso da literatura. Ben, nacín en Alcalá de Henares en 1547. Desde ben pequeno encantábanme as historias, e ademais, era un neno curioso. Sabes que me escapaba para ver as obras de teatro de Lope de Rueda? Os meus mestres facíame copiar frases e eu só quería vivir aventuras. E pensei que vivilas en primeira persoa podía ser boa idea, pero anos máis tarde descubrín que as aventuras non sempre son tan divertidas cando as vives nas túas propias carnes. Por exemplo, Lepanto. Exacto. En 1571 participei na batalla de Lepanto contra o Imperio Otomán para frear o seu control do mar Mediterráneo. Alí, a chamada Liga Santa, formada por Imperio Español, os Estados Pontificios e a República de Venecia, entre outros aliados, unímonos para detelos. Eu estiven nun deses barcos. Recibín un disparo no peito e outro estragou a man esquerda. Non me cortaron, ollo, teñoa aquí, pero quedou tesa, sen forza. Por iso chámanme o manco de Lepanto, aínda que a man segue pegada ao brazo. Sempre digo, perdín a man, non a pluma. E aínda así seguiu escribindo coa outra. Iso sí que é perseveranza de escritor. Pero o destino tiñalle preparada outra aventura na prisión de Alxer, non é así? Sí. Que ben me coñeces, mozo viaxeiro. En 1575, cando regresaba a España despois de varias batallas, uns piratas capturáronme e leváronme a Alxer. Alí estiven prisioneiro 5 anos. Tentei escapar 4 veces. E 4 veces pilláronme. Os gardas xa me coñecían. Home, Miguel, outra vez ti por aquí. 5 anos. Foron tan terribles como soan. Iso é moito tempo. O é, pero aprendín moito. Falar con xente de outras culturas deu-me ideas para crear personaxes. Tamén aprendín a ter paciencia. 5 anos. Sona moito, pero hai que tomar con calma.
Aínda así, ser prisioneiro é algo que eu personalmente non lle recomendaría a ninguén. Lin que lle axudaron uns mercaderes e frades a pagar o seu rescate. É certo? Así é, os trinitarios, unha orde relixiosa dedicada a liberar cativos, reuniron o diñeiro e trouxéronme de volta a España. Sempre lles estarei agradecido. Non me extraña. E ao volver a España, acabou outra vez no cárcere. Sí, incrible pero certo. Traballaba como recaudador de impostos. Houbo problemas coas contas e terminei encerrado acusado de apropiarme de diñeiro público. Eu xa lles avisaba que os números non eran o meu. Pero foi nese peche en Sevilla onde naceu esta idea. Se non podo sair a vivir aventuras, crearei alguén que o faga por min. E aí naceu Don Quixote. Pode ser. Pensei nun fidalgo, un home respectado, pero non rico, como unha especie de nobre, que leu tantos libros de cabalería que perdeu a cabeza. Quería arranxar o mundo, pero o mundo non quería ser arranxado, polo menos por el. E Sancho Panza? Un escudeiro realista, que lle lembra que os muiños non son xigantes, senón muiños. Sancho é a voz da realidade, Quixote a do soño. Todos temos un pouco de ambos dentro, non creedes? Desde logo. A escritura de Don Quixote non foi un impulso repentino. Cada historia, cada personaxe, ten pedaciños do que vin na vida real. Veciños tolos, soldados atrevidos, comerciantes tramposos... Case todo foi froito das miñas vivendas. Así que Sancho Panza podería representar a calquera persoa das que coñeceu. Exacto. E tamén aprendín que os erros son mestres disfrazados. Por exemplo, perder a man ensinoume a valorar cada palabra que escribo e a non depender só da forza para vivir aventuras. Parece que a súa vida foi casi tan épica como a do seu propio personaxe. E o libro foi un éxito. Ah, sí? En serio? Pois non me fixen rico. De feito, sigo pasando penurias. Desde que publiquei o Quixote, a xente rí, reflexiona e algúns enfádanse. Sempre lles digo, se che molesta, é porque algo de razón teño. Don Miguel, no meu tempo, a uns cantos séculos de aquí, a súa obra considérase un dos libros máis importantes da historia da humanidade. Como se sente ao saber que a súa obra se lee en todo o mundo tanto tempo despois? Dimo de verdade de novo, pois síntome moi orgulloso. O seu libro O Quixote acaba de saír e é un éxito total. Ten pensado escribir máis aventuras de Don Quixote e Sancho? Uf, de momento, déixame descansar. Deixei ao pobre Quixote esgotado ao final do libro, aínda que dixéronme que hai xente esperando unha segunda parte. Quen sabe? Se algún escritor listo demais tenta copiarme a historia, igual tócame volver a coller a pluma para defender ao meu cabaleiro. Ui, non sabe a que se lleven encima un tal Avellaneda, un home que escribirá a segunda parte do Quixote sen o permiso de Cervantes dentro duns anos. Mellor non lle facemos spoilers. Desculpe, don Miguel, proseguimos. Teño entendido que neste momento os escritores estades expostos a moita censura, é dicir, que non podedes escribir o que queirades, xa que as autoridades revisan de forma moi exhaustiva que se pode contar e que non. Como a afrontan? Con humor. É máis difícil enfadarse se te estás rindo, aínda que, en realidade, é triste non poder escribir con total liberdade o que un quere. Vostede vive no chamado século de ouro. Como é ser escritor entre tantos xenios? Unha competencia dura. Góngora e Quevedo peléxense con versos. Lope de Vega escribe unha comedia a semana. Imos terminando, don Miguel. Que consello lles daría aos nenos e nenas do meu tempo? Que non teñan medo de fracasar. Ás veces, o que hoxe parece un problema, mañá pode ser o mellor capítulo da túa historia. Tamén lles diría que nunca subestimen o poder da imaginación. Ás veces, a pluma é máis forte que a espada, e unha boa historia pode cambiar a vida de moitas persoas. Así que, se algunha vez se senten aburridos, e tomen un papel,
unha idea e que escriban a súa propia aventura. Sabias palabras, don Miguel. Grazas por lembrarnos que as aventuras tamén poden estar na nosa imaginación. Hoxe coñecemos a Miguel de Cervantes, un home que loitou en Lepanto, sobreviviu a corsarios, visitou o cárcere máis dunha vez e, aínda así, atopou tempo para escribir Don Quixote da Mancha, un libro que fixo rir, pensar e soñar a millóns de persoas. E todos en corrector ortográfico. Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. Non vos perdades o próximo episodio. Isto é A Historia ten voz. Ui, creo que me trouxen un anaco de papel do século XVII no zapato. Mercar queixo e tinta. A lista da compra. Isto sí que é todo un clásico. Ata pronto, amigos!